Pois o El Huevo de la Abuela comezou recientemente, fai 4 ou 5 anos máis ou menos. Sacamos a marca comercial de Huevo de la Abuela, pero xa fai 27 anos ou 28 anos, non recordo exactamente, que comezou o noso pai con galiñas campeiras, con Coren, integrado totalmente para Coren. Como ben dixen antes, fai 4 anos comezamos, metímonos meus irmãos máis eu, e decidimos sacar a marca del Huevo de la Abuela para entrar en grandes cadenas. Creemos e estamos seguros de que, como nós estamos, é moi reciente a adquisición de Galicia Calidade, estamos seguros de que nos vai abrir as portas a moitas áreas comerciales grandes a nivel nacional. O noso principal objetivo é as grandes cadenas. Para poder entrar a nivel nacional, xa estamos en varias, como Carrefour, en algún Gadis e así, pero a nosa idea é medrar a nivel nacional e creemos que con Galicia Calidade que nos vai abrir algunha porta.